Laza, Xinzo, Maceda, o Entroido xa está aquí. En Laza vivían este fin de semana o seu primeiro venres de folión. Máis dun centenar de chocos saían desde o fondo da Cerdeiriña cara a Souteiliño, correndo cos seus cintos e as zamarras nas mans, un anticipo do que está por chegar. En Maceda, o sábado, a Asociación de Comerciantes e Empresarios colocaba os seus tradicionais mecos nas portas dos negocios. Repartiron tamén esqueletos tanto na vila como nos pobos para animar a xente a que participe, decorando rúas e prazas. Conxuntamente co Barullón de Carguizoi organizaban a solta do burro e a procesión dos mecos. En Xinzo, o petardazo do sábado daba paso ao primeiro domingo do ciclo do Entroido, o fareleiro. A Praza Maior volvía a ser o escenario da máis divertida das batallas. Iso sí, os farelos acabaron convertidos en papas pola choiva, pero daba igual, había demasiadas ganas.